Coincidindo coa visita a Galiza de Javier Cuesta, presidente de Correos, o sindicato CST denunciou a contratación irregular de traballadores e traballadoras para a empresa. Afiliados a este sindicato, seguiron por Compostela a presenza de Cuesta. O sindicato presentou a súa queixa hoxe mesmo diante da Valedora do Pobo. E estamos hoxe aquí recibindo ao presidente estatal de Correos que está visitando a zona noroeste para decirlle a cara que a súa xestión é un desastre, que queremos que dimita, que queremos que cese xa na contratación a dedo, que cese xa de perseguir as persoas que están enfermas, que cesen xa os recortes en Correos, que cesen xa as faltas de prestación do servicio diario postal público e todo o que están facendo, que en realidade o que están querendo levar é o desmantelamento do servicio postal público. Para a CST é un despropósito que se presione aos traballadores e traballadoras cando o propio presidente de Correos ten un dos maiores soldos do Estado español. Hoxe vamos presentar unha denuncia na Valedora do Pobo porque temos constatado máis de 1000 contratos no 2016 e comenzos do 17 de persoal a dedo na provincia da Coruña. Non o decimos nós, a Inspección de Traballo sancionou con falta grave a Correos por isto no mes de outubro, donde xa a cifra ascendía a 600 contratos a persoal eventual sin pasar ningún tipo de proceso selectivo nin estar en ningún tipo de bolsa de contratación. Insisto, a denuncia que nós presentamos na Inspección de Traballo quedou no mes de outubro de 2016 con falta grave. Aínda así, Correos sigue chamando ao persoal eventual sin ningún tipo de criterio selectivo. Néganse a abrir as bolsas como nós lle solicitamos en diferentes ocasións e o que están facendo é unha contratación totalmente arbitraria nunha empresa pública para a prestación dun servicio público, o que nos parece gravísimo. Non estamos falando de un tema menor, estamos falando de un de cada 7 contratos que se efectuaron na provincia da Coruña foron feitos a persoal que non estaba en ninguna bolsa de contratación nin pasou ningún criterio selectivo. Javier Cuesta Nuín, presidente estatal de Correos, Sociedade Anónima Estatal, que por certo, unha das mellores, un salario lamentable, un salario vergonzoso que ten ese señor de 198.000 euros ao ano, un dos maiores salarios públicos de todo o Estado nunha empresa que despois eles recortan persoal. A CST considera que a empresa está a incumprir a grave sanción en materia de contratación laboral que lle impuso a Inspección de Traballo en novembro de 2016 e aseguran que este tipo de contratacións non só continúa, senón que aumentou nos últimos meses.